si Deus fainos felices. A ver, Lidia. Teño cara de responder a esa pregunta, Dicha din, Lembrade que Lidia é antropóloga, o sea que ela estuda como é a crenza, non? Eu son unha persoa espiritual, vale? Que non religiosa. Que quere dicir isto? Que ser espiritual non é só Deus, vale? Que teña que ser unha persoa. Senón a espiritualidade é esa idea de trascendencia, de que hai algo que nos conecta a todos, de que sí que hai algo máis alá do material, do físico que nos trascende. A min esa idea faime feliz. É que deso é do que falamos, o sea, de Deus, pero como eso, como enerxía, como universo, de algo ao que nos aferramos ou nos encomendamos para ser Pero, felices. Lidia, só unha cousa, pero ti interpretas eso como que realmente existe ou que necesitamos que exista? A ver, que é unha necesidade humana, a verdade que está bastante claro porque é un universal humano. Quere dicir, todas as sociedades que coñecemos do pasado, do presente e tal, teñen unha idea do sagrado. Iso quere dicir que para o ser humano cumple unha función, vale? Pero eu non quero que o vexamos como é un invento para facernos máis felices, como as mentirijillas que se lle contan aos nenos. Non se trata diso tampouco, vale? Trátase de que hai moitas maneiras de estar no mundo, de ver o mundo, algunhas pois máis racionalistas, outras pois máis espirituais. Parece que está asociada a espiritualidade ou coa felicidade. Non sei que opina Pablo Portavales, porque aparte de ter os brazos cruzados, está lle dando aí a cabeza. Non, si, non. A ver, eu se Deus existe entenderá miñas dúbidas, non? Non, pero a pregunta é se nos fai felices. Home, no día a día, Ou noite a noite, pode home, dar tamén, eu tampouco me fixo, non teño tempo, chego moi cansado e tampouco sei se vai a meu lado, imagino que sí, non? Pero sí que eu recurro a Deus moitas veces para pedir, non? Pola familia, cando tes algún problema, sempre en caso de problema, sabe? É como unha alarma. Como Santa Bárbara, cando toma. Sabes? O 22 de decembro. Eu non estou de acordo con Lidia en que no debate estemos tan final. interconectados e tal. A min, o único por Instagram. Pero eu non sento especialmente interconexión coa xente cando vas pola rúa, interconectados e tal, non sei, demos nas manos todos xuntos e Pois tal. ese é parte do problema. Non sentir esa interconexión. De feito, os psicólogos din que parte do problema do ese tes un pensar. problema. Aquí hai debate, aquí hai debate. Eu vivo toda a miña vida conectado, sempre conectado. Nos medios, e para min a mellor forma de estar comigo mesmo, cos meus, estar desconectado. Ti eres feliz nesa Eu creencia. intento ser feliz, non sei, Apeteceme moito con esperar. Deus ou sen Deus. Vamos dellar que está aí moi atento a Toñito de Poi. A ver Bueno, que estar é que vamos a ver, se estás atento. Peñito moi de Deus, moi. Non sei que diga él, Bueno, que diga él. a ver, hai máis misterio no que vemos que no que non vemos. Non hai necesidade de crear mundos ilusorios. E o que vemos é que se pasas tempo nun cementerio, aínda que sea pouco tempo, pero se estás tempo nun cementerio, daste conta que por todo o que loitamos, por o que toleamos nesta vida, aí non ten ningún sentido. Hai preguntas. Que levanta a man quen quer 1 millón de euros. E aí nadie se move. Nada. Que levanta a man quen quer ser famoso. Son Nadie. disciplinados. Bueno, pois nesa alma desnuda, aí realmente, aí é onde ten que aparecer a trascendencia. Entonces, como eu son así, digamos, vou a selva e me gusta, eu entendo que hai moitos camiños, ou non hai camiños, se hace camino al andar, pois eu entendo que Deus, se ves a Deus, non estás nin ti nin Deus, porque Deus en todo caso está onde nace a mirada e é todo o que vemos, e está aquí ahora salindo por mi boca. Pero que bonito, Qué que bonito, místico, qué ¿no? bonito. Desde logo.